Por segundo ano, celebramos este encontro que quisemos chamar Talento Propio, Arredor de Nós, para mostrarvos a todos o que está facendo xente do Concello, que nos parece moi interesante e que, como dixen antes, parte de agradecer moitísimo que nos trouxeron as persoas que intervinen a continuación, fai moito pola nosa identidade, axúdanos a seguir medrando neste sentido que vos comentei ao principio. Desta vez acompáñanos e vamos a presentar os seus traballos Alba López, un traballo de diseño sobre as paisaxes e o contorno do Concello según a súa visión creativa, e Daniel Sousa, que ten un traballo moi bonito feito sobre o tema das colmeas, das albarizas, o mel e o mundo do monte nese tipo de aproveitamento. Casualmente, os dous da parroquia de Galén, non sei se alguna connotación, moi a gusto, e a miña tamén. E para porlle unha guinda a altura do que están facendo, pois temos o privilexio, intentando o ano pasado non puido ser, esta vez sí, de que nos acompañe Manuel Mandiana. Creo que non vai falta moita presentación, unha persoa sobradamente coñecida, e que destaca, pois, sobremaneira no campo da socioloxía, da antropoloxía, incluso ten asuntos que teñan que ver a teoloxía, e unha obra xa extensa, unha participación notable nos medios de comunicación que fai que non precise máis presentación esta persoa do Concello dos Blancos, a que lle damos a benvida e agradecemos moitísimo que nos acompañe. Se vos parece, empezamos ca súa exposición, a continuación intervirá Alba e pecha despois ao final Daniel. Pero Manuel, cando queira, adiante, moitas gracias. Moi boas tardes a todos, gracias, señor alcalde, gracias, Cristian, Alba, por invitarme e facerme o honor de poder falar a todos vostedes. Discúlpome de non poder vir o ano pasado, tiña un viaxe fora de España e fora dar un seminario sobre mitoloxía, os gregos, que é o país precisamente da mitoloxía. Hoxe aquí tamén vou falar de algo parecido, pero non exactamente eso. A verdade é que cando cheguei á porta, primeiro choveu. Cando en Lourese se casaba unha xente e chovía, ou nevaba, sinal de riqueza. Eu non sei o que vai a ser de min, o case que hasta chegar aquí molleime. Logo ouvi falar a Xurxo e tocar e a Kiko. Dixen, eu tocoume bailar ca máis fea, porque falar despoixa, descoitar Kiko e escoitar a Xurxo, díganme vostedes quen é o atrevido que o pode facer. De todos modos, eu estaba invitado por as máis guapas de Entrina. Así que dixen, armeime de coraxe e di, falarei yo mesmo. Voulles a falar de Retranca dos Mouros e o Ouro dos Montes, que normalmente eran os mouros que nos tiñan escondidos. A nosa historia e a historia do mundo en xeral está chea de mitos, absolutamente chea de mitos. A maioría do que nos conta Kiko son mitos, son historias, lendas, inventadas. Non sei. Eu fai unha semana cheguei de Atenas e de Delfos, onde o deus Apolo, para conquistar o monte onde ten o templo, expulsou a esfinge botada ao mar. Agamenón, outro rei de Grecia, de Micenas, loitou cunha serpente para chegar a Atenas. Isto son mitos, pero os mitos dicen algo. En Loureses
fai o luns tivemos unha enorme desgracia. Un accidente onde les morreu a carteira. Inde se me ponga a min os pelos de punta con Dios, cando os explico. Baixo xinzo e a explicación é diferente da que temos en Loureses. Lemos a región o día siguiente e daba datos diferentes dos que nos tiñamos. Hoxe, tomando café en Loureses, a explicación era outra. A xente, nós, todos, precisamos explicación do que ocurre. Non podemos quedar prácticamente ante o misterio sin nada que non explique. Vostedes hoxe, perdónenme a referencia, teñen un acto luctuoso o Adolfo, en paz descanse. Por que morreu? Que bicho o pico? Non podemos quedar co sen incógnita. Buscamos sempre explicación. E normalmente, a explicación científica dos acontecimentos chega moi tarde ou non nos chega nunca, ou se chega non a entendemos. Pero nós non podemos buscar, non podemos quedar sin explicación. E buscámosla, onde sea. Pero como neste caso, a investigación dos atentados de tráfico, dos atestados de tráfico, non nos la van a dar. Temos que buscar nós. E normalmente, cando conocemos algunha das persoas implicadas nun accidente, por exemplo, non podemos culpar o noso amigo. Sempre botaremos as culpas o alleo, o desconocido, e aí está o misterio, que non nos podemos quedar con o misterio. Temos que quedarnos. O rei ou deus Apolo, Agamenón, son xente moi lonxana de nós. Non ten nada que ver con nós, pero temos que buscar as raíces de moito que nos acontece na noite dos tempos, onde non chega a nosa intelixencia. E nós, normalmente, non nos aliviamos contando chistes. Hai xente que ao estar moi tensa conta historias, chistes. Nós non. Por exemplo, e perdóneme unha intimidade, cando morreu a miña nai, que en paz descanse, aquela noite do velorio eu chorei, recei, rin, porque aquela tensión tan enorme nos aliviámosla contando cada unha historia os sucedidos que había tido cando miña nai, e algúns eran para rir, outros eran para chorar. Vostedes como eu, o día siguiente dun gran acontecimento, verán na televisión que mandaron equipos de psicólogos. O outro día en Barcelona, nunha tertulia de radio, en Radio Barcelona, eu explicaba estas cousas aos catalás que estaban comigo na tertulia, e dicerme, os galegos fan un drama de calquera cousa. E continúan as tradicións antergas, que non teñen sentido hoxe, dixen, sí que o teñen. Vostedes precisan de equipos de psicólogos. Nós somos os psicólogos uns dos outros. E isto ten unha explicación profundísima, e é que eu a xente do pobo contelle a miña historia, porque a conocen. A un psicólogo non lle vou a contar as miñas profundidades. Todos estes acontecimentos misteriosos de o ben contra o mal, cando ocurre un accidente como ocurriu o outro día en Loureses, o Adolfo, que en paz descanse, o outro accidente cualquera, sempre nos explicamos e chegamos, queremos ir ao fondo, e o ben contra o mal, alegría contra a tristeza. Os gregos eran pagados, e era o paganismo, a heterodoxia contra a ortodoxia. Que é a ortodoxia e a heterodoxia? A ortodoxia é o que ocurre e co que nos estamos de acordo, de alguma maneira. A heterodoxia é cando chega unha cousa extraña. Por exemplo, en Loureses
o en tribo. Ahora no verán chega moita xente. E chega xente de fora que está de acordo con as nosas costumes. E é completamente acollido e integrado. Pero chega de xente de fora. Esta mañana lo ves, tomando un café, había unha persona que viñera, unha rapaz de Loureses, casouse con un señor de fora. E este señor de fora ten un amigo que trouxe a Loureses. E esta mañá estábamos dando leccións a todos como nos tiñamos que comportar frente a un accidente. Un rapaz de Loureses que non ten pelos na lengua, dixo: extrañeme un pouco que vosé acaba de chegar a Loureses e nos viña a dar explicacións como nos temos que comportar a un accidente que ocurriu onte. Dice: ¿usted como se explica que sigamos vivos despois de tantos accidentes de tanto dos tempos hasta hoxe que chegou vostede? Evidentemente, o home tuvo que calar. Pagámoslle o café e fuís. Pero todo este acontecimento que se explica dunha maneira cando Europa non era cristián, chegou o cristianismo. Entonces, estos mitos destruíronos, desapareceron, non. Adoptounos, cristianizounos. En Irlanda, chegou San Patricio para cristianizar Irlanda. E que fixo? Había un monstro que asolaba completamente Irlanda e enchía de bichos raros e maléficos todo Irlanda. San Patricio colleu un bastón, petou no chan, fixe un burato e o monstro foise por aquel burato. O ben contra o mal. Máis tarde, en toda Europa, chegou San Xorxe. Que fixo San Xorxe? En Silica, un monte de Polonia, en Italia, os Alpes, por aí, había un monstro que saía dun lago e asolaba completamente todo aquela región. Aquel monstro exigía cada pouco tempo unha doncella. O pueblo tiña que mandar unha virxe para o monstro disfrutar con ela, matar e comendo. Hasta que un día chegou a filla do rei, a filla do que mandaba, e entón o rei tomou carta no asunto. Chegou un cabaleiro cando saía o monstro e estaba esta nena na orilla do lago chorando. E que pasa? Bella chica, rapaza, o monstro vai me comer. Sube ao cabalo. Dice: non, un pouco. Sube ao cabalo. Saiu o monstro, San Xorxe tiroulle unha corda e ataron, entraron no pobo co monstro atado, o pobo absolutamente aterrado. Pero San Xorxe, para que o pobo se descansara, estuviera tranquilo, colleu a súa espada e machacou o monstro. A reina Lola, cerca de Covas, no concello de Os Blancos, tiña un castelo. E todo o val de Fontrecada, que fai o río Eiroa, tiña que cada pouco tempo levar un cordeiro, un becerro e un cabrito á reina Loba. Non lle tiña que levar unha rapaza, tiña que levar un cabrito, un cordeiro e un becerro. Era o mesmo que lle tiña que levar aquela xente aquel monstro do lago. Unha recompensa, como lles tiñan que levar os habitantes de Atenas o Minotauro en Creta. O rei de Creta mandaba sobre Atenas para que o deixara tranquilo. Atenas tiñanlle que mandar en barco unha doncella o Minotauro cada mes hasta que o fillo do rei de Atenas foi, conquistou a filla do rei, a filla de Minos, para entrar no laberinto. O que entraba no laberinto non podía sair. O que entraba en Covas, o cerco onde está a reina Loba, non podía sair.
como conquistou a filla do rei. A filla do rei deu-lhe o secreto para poder sair do laberinto. Un novelo dela. Dice, tú colles o novelo, atas aquí a punta, cando empeces a entrar no laberinto, colles o novelo, vai estendendo, encontraste o comino Tauro, para seguir, va recollendo o fío, e podes sair. E así liberaron Atenas. Que fixeron os habitantes dos blancos para liberarse da reina loba? Isto é historia. Levaron un terneiro, non sei como faguían, pero eu farei hornear, cando o becerro chegou un das ventanas do castelo, horneando, a reina saiu, pero por detrás habían entrado os de Piseirós e subiran o tellado do castelo. Cando a reina asmou a cabeza, non sei como eu fixeron, porque o castelo tiña voladizo, non sei como se asmaron, botaronlle unha corda, colleron, tiraron a corda ao chan, os que estaban no chan, tiraron por a corda e estrellaron a reina loba. E así se defenderon os dos blancos da reina loba que os tiña esclavizados. O que ocurre hoxe? Se vostedes pensan un pouco, siguen imitando o que nos ocorreu sempre. Por lo tanto, todos estos contos, que non son contos, da reina loba, ten un profundo significado. Pero para topar o significado das cousas, non podemos coller aislado a reina loba, o San Xorxe, a Virxe de Xurés, que non se chama Xurés, senón o Vincio, eu seguirei chamando Xurés. Temos que mirar todo isto dentro de un sistema. Cando ven a xente de fora e ven as nosas costumes, dicen, isto é unha superstición, pero que cousas creen en Entrimo? Vostede non conoce a historia de Entrimo. As cousas, para saber o que significan, hai que mirar dentro da nosa historia e da nosa tradición. Se un marciano ven a Samamede, a Virxe do Carme ou a Virxe de Xurés, e ve que a xente reza e comulga, e esta xente está tola, pero que fan? Porque non conoce o noso sistema religioso, o sistema religioso que temos. As cousas non se poden ver aisladas unha por outra, hai nas que ver todas xuntas, e quantas cousas teñen absolutamente significado. Para nós, todas estas cousas que nos contamos moitas veces ao ouvido, e que cando hai xente de fora non contamos en altavoz para que non se enteren, porque nos van a chamar atrasados, supersticiosos, son a nosa historia, de tal maneira que para nós ten moito máis importancia esta historia que nos contamos mutuamente, que non sai nos, que non está nos archivos, que nin figuran nos libros de historia, o que chaman os técnicos a intrahistoria, a que se lee entre liñas, que non saen nos libros, nin están nos archivos, é a nosa historia. A min, a historia que me motiva, son os contos que aprendín o carón do lume da lareira, dos vellos do meu povo. Ponse os pelos de punta cando os nombro a todos. O tío Vallito, a Dolores do Andrade, a tía Pilara, para min son os verdadeiros historiadores. E máis, son os que me meten unha fame de ler libros e libros. Cristian e Alba estuveron outro día, fixeron o honor de estar na miña biblioteca en Lobrese. Podenlles contar as mollas de libros que ten. Todos estes vellos son os que me meteron a miña fame de libros. Grande. Pois resulta que teñen unhas características organolépticas e unhas características físico-químicas a nivel de que lle dan un valor nutricional excepcional. Vamos, poñense ao nivel dos meles de Castiñeiro, por exemplo.
incluso en algunos aspectos o supera. Esto que me ven a decir a mí, ya cualquiera persona que diga, bueno, ¿y esto qué quiere decir esto? ¿Para qué vale? Bueno, pues esto vale para una, dignificar o noso mel, o mel de aquí, é un mel que procede do traballo dos nosos apicultores, pero procede en raíz da nosa vegetación, que é posible gracias ao noso territorio. Se o noso territorio fora outro, se a nosa orografía fora outro, se os nosos ríos discorreran por outro sitio, levaran menos auga, ou se as nosas montañas foran máis baixas ou foran moi altas, pois evidentemente o noso territorio sería distinto. Entonces estas plantas proceden dese territorio. O mel procede destas plantas. Se este mel ten unhas características excepcionales por proceder en parte destas plantas, pois estamos dicindo que temos un produto que sí que é certo que nos últimos anos está dando cada vez máis valor, tanto a nivel de comarca como a nivel incluso galego, ¿no? O mel, e incluso a nivel español, o mel está collendo, está ganando cada vez máis mercado. Evidentemente, un mel destas características, pois sabendo que temos e dando a coñecer, pois eu creo que deberíamos entre todos, os apicultores, as organizacións municipales, as asociacións, pois entre todos deberíamos, creo eu, darlle máis propaganda e intentar, pois, colocalo no mercado desde un peldaño superior. Vale, non pode ser que nos estén vendendo os meles estes de romero, eses meles que se compran aí nos supermercados, non? Isto tamén, o nosso tamén o podemos comprar nos supermercados, pero vale, refiere a eses meles que veñen de fincas cultivadas de outras partes do mundo, que non teñen nada que ver a nivel nutricional cos nosos, non? Non quere dicir que sean malos, nin, vamos, só un é libre de decir. Así que, bueno, sí que é certo que non quero falar agora de datos precisos nin de números, pero pódese comprobar fácilmente. Entón, pois eu creo que é interesante valorar os nosos meles e darlle un pouco ese impulso que fai falta a nivel de mercado para que a apicultura deixe de ser un complemento a que sea unha actividade que realmente sexa un motor dos nosos povos, diste, da nosa comarca. Ben, para seguir, pois, gustaríame tamén enlazar esta idea do valor que ten, por unha parte, o mel, por estar formado, ou por ter néctares e pólenes destas plantas de matorral. Gustaríame enlazar esa idea con a idea de que, por outra parte, entonces, estas plantas de matorral, que son combustible de incendio, pois resulta que agora van ter un valor. É dicir, resulta que agora isto, que nos dice que non vale para nada, que nos dicen que non pintan nada aí, como dice algún, que están pedindo cerilla, resulta que resulta que estas plantas van ter un valor. Entonces, a idea de fondo do meu traballo era esa, darlle, sacar a relucir o valor que ten o mel por estar formado por néctares e pólenes destas plantas, e ao mesmo tempo, pois, aproveitar e darlle valor tamén a estes matorrales, que son, por outra parte, hábitats protegidos por a directiva Hábitats e por a Rede Natura, é que eu creo que, pois, é importante, pois, darlle o protagonismo necesario, informar para intentar tamén evitar, se cabe, desde este sentido, os terribles lumes que nos asolan, por desgracia, casi todos os anos. Nada máis, darlle novamente as gracias aos meus compañeros, Cristian, Rey, Salva, a Ramón, a Manuel, por estar aquí e por ilustrarnos ca súa sabiduría, bueno, a todos os asistentes.
difícil de resumir todo o que pasou por aquí. Eu casi me quedaría con agradecer e admirar as intervencións de Manuel Mandiales, de Kiko Cadaval, Xuxo Souto, e sentir un tremendo orgullo das de Alba e das de Daniel, que garantizan o premio para moitos anos de Guía e Canteira. En fin, un auténtico orgullo de estes que sentaron desta noite. E para rematar, con un menos tema de calado, presentarvos o terceiro número do xornal que naceu tal día como hoxe, fai un ano que tivemos o arranque de facer a primeira xornada de Arredor de Nós, dai o compromiso do impulso de Alba, de Perón de Reis e de Cristian en levar adiante este traballo. Sei que con moitísimo esforzo, con moitísimo sacrificio, moitísima renuncia ás vosas ocupacións laborais, pero que está dando uns frutos moi por enriba do que todos agardábamos, que agardábamos moito, que, bueno, hai un terceiro número, creo que é especial, como dixen ao principio, que poden ver esta mañana. Eles volo presentarán agora, pero, bueno, outra vez agradecer a xente que se fai sumando e vai apoiando as súas aportacións, porque isto é difícil facer entre dúas persoas, xa dixen que antes vin por aí a Luís, vin por aí a José Antonio, a Antón, sei que estaré, sei, e algún pasarásene, pero, en fin, agradecervos moitísimo, seguro que vai haber moitos máis visto o rolo que collou e a forza que collou esta lado, xa que queda para vos este traballo. Alba, Cristian e Maiseu, que organizamos todo este proxecto dentro do ano pasado, pois estamos hoxe de aniversario, e que mellor xeito que facer un terceiro número, que dá aquí a vosa dispor como sempre, ao rematarmos. Pero bueno, por facer así un barrido rápido e correndo, imos vos contar un pouco como funcionamos, tamén para animarvos a seguir connosco neste camiño, nesta labor, que estamos encantados de que dé estes resultados. Entón, para a miña banda, vos contar un pouco como funcionamos, que supoño que moitos de vós xa sabedes por a cercanía que tendes conosco, pero así, por se queda alguna dúbida, pois como ben digo, somos tres persoas as que empezamos este traballo, que podemos chamar que é un traballo, porque collemos así un pouco de tal, pero ao final converteuse nun traballo case o 100% a un nivel, ao noso nivel social e cultural. Entón, pois, o que facemos, nós normalmente, entre os tres, porque este é un proceso, como ben dicía outro día o meu compañeiro, que aquí anotei, un proceso artesanal de principio a fin, porque nós os tres, pois, reunímonos en Ourense, foi a sorte de que este ano estábamos os tres nesa mesma cidade, que outros anos non iba a ser así, pero, bueno, cuadrou que estábamos os tres. Entón, o que facemos é reunirnos pois cada pouco tempo para ir falando con xente que queira colaborar, decidir que é o que vai entrar no xornal, que é o que non. Alba vai nos en todo momento guiando coa estrutura que temos que levar, o número de palabras que busque a ese nivel, non? Xa podes imaginar, o número de palabras que hai que meter, que páxina se identifica a que é o que non. Que fotos metemos, precisamos unha certa calidade das imaxes, bueno, pois xa podedes imaginar como podemos funcionar. Isto cando facemos? Pois no noso tempo libre. Tenso tempo libre, os sábados, polas tardes, nos invernos á noite, porque quedamos ás 8:30 cando saímos do sitio, sempre son ás 12 da noite, casi, ás 11 da noite, o seguinte día hai que traballar, pero bueno, así o intentamos levar. Nós realmente o que facemos, pois iso, é decidir que tipo de artigos meter, con que xente falar, buscar coñecidos, buscar veciños cos que queren colaborar conosco. Temas, intentamos tratar temas de diversos puntos de vista, para tampouco sabemos, mellor dito, non sabíamos que era que vos iba
gustar, que era o que o público iba a demandar, entón pues, intentamos tocar un pouco todo, non? Cristian e Maisa normalmente encargámonos dos artigos, de recadalos, pero pois, o traballo todo da maquetación pois, recae nas mans de Alba, na súa, no seu tempo e no seu traballo. Imaginai a responsabilidade previa a enviar isto á imprenta, a dicir isto está feito, non metemos nada máis, se nos chega con isto, metemos máis, o que facemos? Pois, ata ese punto tivemos que chegar a decidir, non? Dice, pero ata aquí, e ven este seguinte número vai así. O que máis me parece que hoxe debemos destacar neste acto, pois é agradecer a toda a xente que colabora connosco. Foi un ano intenso, foi un ano no que nos coñecemos moitísimo máis. Patricia, Samuel, que hoxe non poden estar aquí pola distancia, pois sempre nos estiveron apoiando desde fora, con correccións, con transcricións, bueno, todo o que nos fixera falta. Temos algún colaborador anómalo que non se quere dar a coñecer, pero que tamén sempre está disposto a calquera axuda que precisamos. Temos moita xente disposta, que para nós é unha sorte, un placer, como por exemplo José Antonio, Camilo, que non vexo por aí, non deben estar hoxe. José Antonio Ferreiros en todo momento está esperando a que pidamos, e respóndenos. Outros novos colaboradores que xa vos contará a continuación Cristian. Pero bueno, temos unha boa nova, unha moi boa nova para nós, é que temos un novo colaborador, que está aí atrás sentado, Luís Bouzo, que é unha persoa nova, con ganas, está quere tirar deste carro igual que a nós, do mesmo xeito, que mellor xeito de que desde cero xa, a partir de hoxe, deste número máis, pois é unha gratitud, un placer, bueno, estamos encantados como estar con él. Así que xa somos 4, isto que non quer dicir que quedemos en 4, sino que quedemos un quinto e un sexto, pero para nós foi unha gran sorte. Sen determe máis, quería agradecer ya a Américo Pires, que non sei se moita xente por aquí coñecerá, que son o noso informante no outro lado da raia que ao mellor non temos xiquera, pero bueno, que está aí. Para nós tamén foi un paso importante introducir artigos do outro lado, é dicir, xente dos nosos veciños que coñecemos, que hai moitos matrimonios que xa nos iban pois, falando de pois mira cando tiñamos alá, ou desde alá falaba se entrimos xa naquelo, bueno, pois este tipo de cousas decidimos directamente, pois se podemos, deixarlle un oco en cada número do xornal a calquera persoa portuguesa ou portuguesa que queira colaborar. Deste xeito, fixámolo desta primeira vez en mans de Américo Pires, que xa nos convidou a las súas jornadas tamén do próximo 14, supoño que a invitación que era extensa a calquera entremeira. Isto único que fai pois, é aumentar o valor ao picaraño, non? Pois que cada vez vamos crecendo, vamos en aumento, e imos unindo lazos, que é do que isto se trata. Para non determe máis, que xervamos unha xornada bastante densa culturalmente, pois o único que quería era pois pedir a vosa colaboración, seguir pedindo a colaboración que temos a de moitos, estamos encantados de como vai crecendo isto, pero realmente necesitamos xente que se sente con nós, xente que traballe igual que nós, que se preocupe por buscar a outra xente, por pois iso, por traducir, por escribir, que o problema non é escribir, que para iso creo que estamos dispostos, o que precisamos é que nos contedes todo iso que tendes na vosa cabeza, porque como menos decía Manuel Mandianes, a sabiduría e todo isto non está nos libros, non está nada máis que na nosa mente, nas nosas casas, nos nosos machines que están por aí dentro, que nos contou unha avoa, un tío, un veciño, e iso todo queremos recoller no picaraño. Xa que temos a sorte de contar con un formato deste xeito, pois invitámonos a que todos nos lo cheguedes e nos facémoslo en prenta letra a letriña e aquí queda recollido para calquera. Se me permites, Cristian, antes de acabar a miña parte, pois teño que agradecer a Manuel Mandianes a súa presenza aquí, para nós eso é un... Bueno, podes imaginar o que para nós significa terte aquí, xa ano pasado tamén nos gustaría contar contigo, non foi posible, pero que un padriño como Manuel Mandianes veña hoxe aquí en Trimo, pois para nós iso significa que
todo o noso esforzo deste ano está recompensado coa súa presenza. Alba, de verdad, non podo, onde estás, Alba? Non o vexo, Alba. Viches que foi perfecto, eres unha experta en intrigo, en maquetar o picadaño, creo que temos que agradecerche isto, porque nós seguimos tendo unha edad, para que Alba ten 19 anos, e con 19 anos, escoller deste xeito este traballo, esta responsabilidade, pois ten moitísimo que non sabemos como dicircho, pero realmente pois, o que estás facendo é, non te imaginas o que significa para nós e para Entrimo. Daniel, pois foi un placer coñecerte, que nos coñecemos hoxe depois de tanto escoitar falar un do outro, non? Pero foi un placer ver que xente de Entrimo tan nova pois, sigue están comezando a súa vida e están centrando en Trim, están apoiando os seus estudos, iso pois ten moito valor. Bueno, xa non me entreteño máis, grazas ao Concello, que bueno, estamos a par sempre neste proceso, bueno, esperemos que vos guste este novo picaraño. Empezamos con 7 colaboradores, hoxe presentamos vos a 17 colaboradores, así que creo que imos polo bo camiño, polo menos. Bueno, pois, hoxe toca a min porlle, creo que punta final ao evento, a miña despedida, pois, a presentarvos o último número do Picaraño, non? O último número do Picaraño, xa imos polo número 3, que non está nada mal, e ainda hoxe alguna persona profesional, xa neste campo nos dixo que tiñamos bastante mérito, é dicir, o mérito non o temos nós, o mérito o temos todos, toda a xente que nos bota unha man, que nos di, pois, mira, vente aquí un momento, que teño unhas fotos, que me acordo dunha historia tal, eso, sin a vosa axuda nós non podíamos facer. O número de hoxe é un número máis grande do normal, a culpa ten Alba, eu queria facelo só de 8, Alba dixo 12 páxidas, a culpa nos deso non pasaba, pero bueno, e aquí que manda, e fixose de 12, máis faría falta tamén. Pois nada, este número pois xa vai un pouco máis variado, máis completo, temos colaboradores de todos os perfiles, temos pois a Frolo Reyes de Américo Pires, que desde Castro, pois bueno, danos unha pequena semblanza do que é a vida de fronteira, como veniles, o sea, nos que nos contaba Mandianes de intrahistoria, non, nos conocemos a nosa historia, pero que nos contan iles, como nos ven iles a nos? Pois é algo interesante, que eu creo que ten que ter un oco no Picaraño, é imprescindible. O sentido do Picaraño é ese, isto é unha intrahistoria 2.0, xa aproveitando toda a tecnoloxía que temos ao noso alcance, toda a facilidade que temos a día de hoxe, pois bueno, é unha pequena, un pequeno aporte que facemos nós para Entrimo, pois para que isto siga medrando, hoxe en día que parece que todo acaba, que todo, en fin, que estamos nun momento difícil, non? No rural, en Galicia, en calquer lado, pero bueno, en fin, o vello acaba, pero poden vir cousas novas detrás, é dicir, non vai acabar todo xa aquí, vai algo que estamos os novos, non? Entonces, pois nada, desta vez xa somos 17 colaboradores, temos xente eso, como Américo, temos profesionais como Antón Álvarez, un médico unha gran reputación no seu campo, experto en Alzheimer, en fin, de distintas enfermidades degenerativas que afectan cognitivamente, temos a Carlos Barbosa, que nos aporta unha, bueno, Carlos Barbosa é unha investigadora de Ourense que fixe unha biografía sobre un pequeno, o sea, un discreto investigador no seu momento, xa en día, pois, quizáis a súa figura se debería recuperar. Temos aquí a Lamela, que nos está sempre falando de que a Benito Fernández Alonso, que así se chama, e había que dedicar o Día das Letras Galegas, digo, bueno, pois, por algo se empeza, non? O primeiro, pois, dar a coñecer a súa figura e que nós saibamos máis dile, non? Pois, ademais deso, pois, temos as seccións habituais, temos poesía, temos artigos xa máis coatián, receitas de cociña, algún artigo, pois, bueno, desta vez temos aquí Anxo, que na última axudounos cunhas pequenas coplas aí da, que conservaba un tesouro familiar da, que pertence ao Mexín, non é algo comunal, nos pertenece a todos os veciños de Galicia. Desta vez, pois, Celia fixo o favor de abrirnos a súa casa e bueno, ali nos sacou, fixo, desplegou-nos unha senal de fotos, de contos, de entre a súa nai, que, desde logo, que teñe un coñecemento do que foi a vida en Galicia, unha disposición, vamos a falar, a aportar, que a de agradecer. Como eles, pois, moitísima xente que tampouco vamos estar aquí desgranando, porque senón nos marchamos xa hasta as... Nada, tamén
o sea, o artigo de portada, pois, facer unha referencia ás festas do 15, non son as festas de todos, son as festas patronais de Entrimo, pois, bueno, explicar un pouquiño como se pasaban as festas, fai 50 anos, fai 60 anos, recuperamos programas das festas, que daquele editabas un programa completo, con todas as actividades das festas, que son bastante máis completas, como no cultivo da orquesta que existe hoxe en día, daquela existían actividades pois, para todas as persoas de todas as idades, clase e condición, de forma que, bueno, igual nos choca un pouco, pois, coñecer a realidade e, sobre todo, o humor que levaban as festas naquele momento. Non? E nada, pois, con isto, darvos as gracias a todos por facerdes un oco, por chegarvos hoxe aquí, estar connosco. Nós o facemos para vos, pois, en fin, para ter un momento, compartir, ainda que se son habendo ano, pois, polo menos, pasar unha tarde xuntos, non? Bueno. De sempre, estanco, concello, supermercados, aí mismos que queira desde lá.